ajustadas. Gracias pola asistencia a este manifesto. Unha vez máis, xuntos, conciencias comprometidas na loita contra a liña de alta tensión de 400 kV. A nosa asistencia a este manifesto é o que nos dá forza e ánsia de loita porque sin vos non habría loita. Esperamos continuar xuntos despois de un ano hasta conseguir o obxectivo desexado. Debemos sentirnos orgullosos xa que somos parte da historia de Arbo, porque conxuntamente con nosos irmáns ribeiráns do outro lado do río Miño non temos medo a defender a nosa terra. Somos atrevidos, somos teimosos, somos valentes, e máis que faga falta. Aquí, nesta terra, naceron os nosos antepasados, nacemos nós, e os nosos fillos, que non queren un futuro sin amenaza dos males da alta tensión. Por iso, o noso deber é defender esta terra con orgullo, con uñas e dentes, porque a terra é nosa. A terra é nosa. Repetí comigo, a ver, xa que facemos algo de forza. A terra é nosa. A terra é nosa. A terra é nosa. E o meu lema seguirá sendo sempre a terra é nosa. E desde aquí eu fago un chamamento a máis lexos. Lisboa, a terra é nosa! A terra é nosa! A terra é nosa! A terra é nosa! Madrid, a terra é nosa! Bruselas, a terra é nosa! Bruselas, a terra é nosa! Los de Berlín, demanda, a terra é nosa! A terra é nosa! Ahora daremos paso unha vez máis reunidos aquí para decir que non queremos que pase a alta tensión polas nosas terras e que loitaremos para conseguirlo como loitaron componentes da agrupación deportiva de Vigo para conseguir o Cruz Negro e que hoxe atopas aquí para apoiar unha demostración da súa xarca. Gracias, rapazes. Sodes, desde logo, como exemplo, como comunicadores e como persoas. Ao contrario, nos xogamos aspectos tan importantes como a saúde. Pero non só iso. Se deixamos pasar este abuso, abriremos a porta a outros máis. Por iso, decidimos convidar hoxe a un personaxe moi relacionado cos efectos da LAD. Quixamos que viñera para que vexades o que realmente nos queren poñer aquí. Demos paso ao noso convidado especial. Hoxe estou aquí en representación daqueles que vos queren pola alta tensión. Acostumavos a min, pois encanto pola poña, pasarei a formar parte da vosa e das vidas das vosas xeracións futuras. Porque eu serei o
o único que gañaremos con elas postas nestas terras. Ahora vou, pero volverei para quedarme. E non o impidedes. Non te vamos a poder. Non nos da gana. Señores, na rede eléctrica é responsable deste proxecto. Unha vez visto o regalo devolver. E a morte nos llegue cando nos toque, non dándonos a mão. Gracias por haber aquí asistido. Tienes que perdonarnos por el efecto da megafonía. Comparou, está claro, pero de todas maneiras moitas gracias pola vosa asistencia. Eu creo que vamos no bo camiño de conseguir que haxa modificación, porque como dixen fai un rato, en democracia nunca se pode ir contra a voluntad do pueblo, porque somos maioría, e a maioría en democracia se respeta. Por tanto, non a alta tensión, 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 non a alta tensión. Non. Contaminación de alta tensión. Non, algo non quere alta tensión. Non quere alta tensión algo. Dios, las niñas, Mande un telegrama ao Regoia, mandar isto, non? Bueno, moitas gracias pola vosa asistencia a este manifesto. Entonces ahora vamos a deixar que pase a vindima. Vamos a dar un intervalo dun tempo, porque tamén non é cuestión de agobiarvos, porque ainda hoxe estuvo un día bastante agradable, porque se chega a facer calor, a ver quen estaba aquí. Entonces, pois, a vosa axuda, a vosa colaboración, porque nós sin vos non somos nada, iso xa sabeis. Se viñéramos para aquí escenificar todo isto, se non estuverades vos, pois non era nada. Vos sodes, como se pode decir vulgarmente, o noso combustible. Sin vos non somos nada. Entonces, pois vamos a xuntarnos todos os garosos da asociación e a ver que é o que facemos, o que podemos facer, claro. Vese a ir a Pontevedra ou ir a Santiago, o que sea, porque nós temos que seguir loitando. Hai que seguir loitando, porque por moito que nos digan que hayan pasado o proxecto ao Ministerio de Medio Ambiente, pois teñen que mirar que nós estamos inquietos, que estamos preocupados, porque se non miran o coche e dicen, bueno, parece que se apagaron. Os de árbol están calados. No, temos que continuar luchando. E eu que vos pido é un favor, mira, xa se me está pondo a pele de galiña, eu quero que cuanto máis veñamos mellor. Pode ser que haxa xente aquí que non lle afecta alta tensión, pero mira, hoxe por nós, mañán por eses que non lle pasa alta tensión. Por iso vos pido, e o vou a repetir, vinde e axudainos, que nós somos vos, e vos somos nós. Esta asociación no será vencido. El pueblo unido jamás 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 será vencido. El pueblo unido. Seguro que non vamos a defraudar. Non nos vamos a defraudar, non vamos a loitar. Nós formamos unha asociación sin ánimo de lucro, que conste para moita xente,
Ao contrario, estamos poniendo parte de algún dinero no noso bolsillo. A colabora da voluntad de algunha xente, o Concello e todos esos. Pero o que non quero, e vou dicir ao final, que isto acabo, non quero que se mezclen a política na asociación. Que non se mezcla a política. Que non se mezcla a política. Porque me matan, non me sonar, me cago en tierra. No, no, no. Hostia, no se mezcla a política. Se está mezclando a política, hostia. Jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Darle gracias a todos por vir. Mil gracias. Mil gracias. Porque no día 12 máis dun que sair á playa. O bilhete é que iso fatal. Ou calquer cosa. Ten moitísimo mérito. E moitas gracias aos nosos irmáns ribeiráns. Non sei se hai moitos ou poucos. Carlos díxonos que era un mal día. Pero bueno, no mes de agosto todos os días son malos. Se hai sol, a xente quere ir á playa onde sea, entonces os que estamos un poquinho máis e é mellor, pero bueno, vale, para facelo cumprido. Moitas gracias. Aquí non hai política, na asociación non hai política. Despois do que dixo o veciño este, Laxes, pouco me queda que contar. Darvos as boas tardes, as gracias pola asistencia. Fai un pouco representaba a morte, pero ahora quero como porlle broche final, non, a este acto e facer un alegato ao prol da vida, todo o contrario. Dentro de... quero facer unha chamada a ilusión, a esperanza, para que feitos como este, como os que acaban de ser escenificados, non se produzan nunca na nosa vida, non? Para que non se produzan no noso entorno. Apelo á solidaridade de todos os que estades aquí e os que non están por algunhas diferentes razóns, vaya, para que todos apoyen sin excepción algunha esta causa, para que é unha causa en defensa da vida e en contra dunha morte segura que nos queren impor. Levamos algo máis dun ano perto xa de loita, tempo que, como xa sabedes, fomos facendo diversos actos reivindicativos en protesta en contra da amenaza da alta tensión. Bueno, fixemos protestas na calle, loitas, a loita foi continua, na rúa, nos despachos, levamos gañado algunha pequena batalla. Sin dúbida, a máis importante delas é conseguir o aprazamento por un ano do proxecto. Iso foi unha das batallas. Pero iso é só o principio do final desta guerra pacífica. Non podemos e non pararemos ata que se retire o proxecto da línea desde Lisboa e desde Madrid, están nos apoiando. Bueno, finalmente quería facer unha mención que me enorgullece e que me conmoveu bastante. Como podestes observar, hai por aquí cerca unha pancarta que dice: queremos vivir no pobo dos nosos avós. Razón máis que suficiente para gritar todos xuntos un grito á vida e á esperanza e decir este canto que fai referencia entre os concellos máis afectados e vai a quedar aquí na historia, vai a quedar como un símbolo reivindicativo para os povos do Miño. Arbo, Melgazo e tamén Monzón unidos contra a alta tensión. Acordadevos, cada vez que vamos por aí recitamos iso. Entón, Arbo, Melgazo e tamén Monzón unidos contra a alta tensión. Iso vai a ser un dos nosos lemas. Para rematar este manifesto quero pedirvos que sigades con nós, que sigades loitando ao noso carón, traballando, apoiándonos, dándonos ideas, que nos fan moita falta as ideas, e progresando. Tirando cara a vitoria. Non me enrollo máis, porque non teño moito máis que decir, que dixera o compañeiro. Repito, gracias a todos por asistir, e o triunfo final ha de vir pola unión dos povos, pola unión dos veciños e pola presión social.
non queremos que nadie se colgue medallas. Somos nós que temos que loitar. Moitas gracias. Que non decida ninguén. Xuntos todos ata a vitoria final. Gracias.